A actualidade en Galicia pasa polo lume, polos incendios forestais e non por Cataluña. O que sucedeu estes días, este fin de semana e onte en Galicia cos incendios forestais non ten unha explicación única, ten que ter explicacións múltiples e non só de tipo político con minúscula. Se a explicación fose de tipo político con minúscula, pois entón serviría igual para Galicia que para Portugal, onde o problema non é menor que entre nós. Facer a semellanza ou intentar equiparar o problema dos incendios deste fin de semana co Prestige, co chapapote, non creo que coinciden nin na orixe do problema, nin na percepción social, nin na resposta que deron tanto o goberno central como o goberno autonómico. Veremos se a resposta ou a reacción ao intento evidente que hai de movilización se traduce con algo sustancioso nas rúas. Estes lumes, esta traxedia destes días debería servir para tres cousas, penso. Unha, que os responsables, sexan organizados ou sexan sin ser organizados, acaben diante dos xuíces. É dicir, que un problema policial que hai evidente cos incendios, de unha vez se traduza en resultados, en algún tipo de resultados. Dous, que feito o labor ritual de oposición que teñen que facer frente ao goberno de turno, se poñan os partidos maioritarios ou todos a tarefa do consenso para facer política forestal con mayúscula. Tres, non caer na tentación ou na presión, por un lado, dos grandes intereses económicos, dos pequenos intereses económicos que tamén hai alrededor do que se chama economía do lume e, finalmente, dos pequenos intereses da política a curto plazo, do voto, como se veu, por exemplo, na recente regulación do eucalipto, que chocou inmediatamente coa presión de alcaldes aos que lles afectaba esa regulación.